Ola de novo, chicos e chicas de terceiro da ESO. Agora imos ver as vacinas, os soros e os medicamentos. Que son as vacinas? Son preparados artificiais que conteñen patóxenos inactivos. Isto que quere dicir que están debilitados ou mortos. E como están inactivos, non poden provocar ningunha enfermidade. As vacinas sérvenos para previr enfermidades, nunca as van a curar. E como as van a previr, son necesarias de inxectar previamente, sí, inxectalas antes. Por iso, as vacinas se inxectan na infancia, para poder previr toda clase de enfermidade dende o comezo da vida. Sí, aquí tedes o calendario de vacinación infantil de Galicia. E se vos fixades, moitas das vacunas están ao redor do primeiro ano do bebé. Logo, algunhas sí que están máis adiante. Pero como funciona unha vacina? Unha vacina xera unha resposta humoral primaria, que a resposta humoral a tedes explicada no vídeo anterior, pero que é artificial. Por que artificial? Porque o patóxeno que inxectemos non está vivo realmente. Entón, que nos permite isto? Adquirir unha inmunidade sen padecer a enfermidade. Cunha vacina se inxectan os patóxenos, que os vedes aí vermellos, porque están medio mortiños, sí? E os vai a capturar o linfocito B. O linfocito B se vai a activar con eses patóxenos medio mortos, se van a producir moitos linfocitos B para atacalos e se van a producir os anticorpos, que neste caso realmente non valen de nada porque o patóxeno está morto. Pero o que interesa da vacina é que algúns destes linfocitos se queden en xeito de linfocito de memoria. Para que? Para que se máis adiante aparece un patóxeno vivo, se desencadee rapidamente a resposta secundaria. E por que é interesante que se xere a resposta secundaria? Porque é moitísimo máis rápida e eficiente. Entón, o linfocito B vai a detectar rapidamente ese patóxeno e enseguida vai a producir unha gran cantidade de linfocitos B novos e estes van a producir anticorpos que van a atacar os patóxenos e rapidamente os matarán. Por iso é tan interesante a vacina, porque sen padecer a enfermidade estamos coas defensas preparadas para atacar o patóxeno. E agora vamos a falar da inmunidade de grupo, que é o que está soando tanto nas noticias co coronavirus. Aquí temos nesta imaxe varios tipos de persoas. Primeiro temos en azul as que non están inmunizadas, pero están sas. En amarelo as que están inmunizadas e sas, e en vermello as non inmunizadas e enfermas. Se vos fixades, nun mundo onde non houbera vacunas, ou o que está pasando agora co coronavirus, como non hai vacina, chega esa persoa enferma e pode enfermar a todos os demais do arredor, porque como non hai inmunización, a persoa non está inmunizada, ou non hai vacina, como este coronavirus, que é un virus novo, rapidamente se expande esa enfermidade. Nunha sociedade onde haxa xa máis xente inmunizada, ben porque xa estivo en contacto co virus, ou ben porque está vacinada, esa persoa enferma chega e expande a vacina a todos menos os que están inmunizados e a algunha persoa que se salva. Pero, si, por exemplo, a maior parte da poboación está inmunizada cunha vacina, por exemplo, cando chega a persoa enferma, prácticamente non o estende a ninguén. E as persoas aquí que están en azul, que pode ser ben porque non teñen as defensas baixas ou non se vacunaron, se poden salvar de coller esa enfermidade porque os demais a protexen e fan de barreira, sí? Para que non lles chegue a enfermidade. Esta é a importancia dunha vacina. Non esas tolerías que están agora de moda de que as vacinas non sirven para nada. Sirven para protexer a todas estas persoas que non están inmunizadas por defensas baixas, ademais sirve para que non se estenda esta enfermidade e se colapsen os sistemas sanitarios,
como está pasando agora co coronavirus, que é a parte de arriba, porque non hai vacina e non estamos inmunizados. Ben, agora vamos a falar dos soros. Os soros son preparados artificiais que só conteñen anticorpos e que producen unha inmunidade inmediata pero de pouca duración. Por que? Por exemplo, aí nos aparecen unha serie de patóxenos e o soro inxecta só os anticorpos. Os anticorpos matan a ese patóxeno no momento, pero rapidamente se destrúen. Entón é unha inmunidade inmediata, pero de pouca duración. Son útiles para combater enfermidades graves rápido e no momento. Por exemplo, unha enfermidade bastante grave é o tétanos, que podemos coller cando nos facemos unha ferida cun clavo oxidado ou con algo oxidado, que se dá un soro, que se chama, mal chamada, vacina contra o tétanos, é un soro contra o tétanos que nos dá eses anticorpos. Ou tamén se utiliza, por exemplo, cando nos morde unha serpe ou unha tarántula, ¿sí? Para combater rapidamente ese veleno. E despois hai outro tipo de medicamentos dos que vamos a falar. Os medicamentos son compostos que conteñen unha sustancia coñecida como principio activo, que é a sustancia que ten a capacidade de ou ben curar ou ben de aliviar os síntomas que produce esa enfermidade. E para eso nos sirven os medicamentos, para curar ou aliviar os síntomas. Imos a coñecer tres tipos de medicamentos: antibióticos, antivíricos e analxésicos. Os antibióticos destrúen as bacterias ou impiden a súa multiplicación e son exclusivos para bacterias. Son moi eficaces. Sí, é só contra bacterias. Non podemos tomar un antibiótico se temos a gripe, porque a gripe a produce un virus. Cal é o problema? Que por este tipo de conductas de tomar os antibióticos sen ningún sentido ou, por exemplo, se o médico nos manda tomar o antibiótico durante 7 días e a mitade os deixamos, están empezando a aparecer bacterias resistentes a antibióticos, que son moi graves porque se realmente collemos unha infección por esta bacteria, moi poucos antibióticos ou incluso pode chegar a que ningún antibiótico nos poda salvar. Despois están os antivíricos. Eliminan os virus, aínda que se utilizan con pouca frecuencia, porque a maior parte das enfermidades que producen os virus as acabamos pasando solas. Hai un antiviral específico para cada enfermidade e se utilizan en enfermidades graves como pode ser a hepatite ou tamén como pode ser o SIDA. E despois están os analxésicos. Os analxésicos non teñen un efecto curativo, non nos van a curar a enfermidade. Soamente alivian ou eliminan a dor. Estes son bastante coñecidos, serían o ibuprofeno, o paracetamol, o ácido acetilsalicílico, ¿sí? E algún pode ser antipirético. Antipirético é que reduce a febre, ¿sí? Pero nada máis, non curan a enfermidade. Isto é todo por hoxe.